O esgotamento da cota de sardiña obrigou o cerco galego a buscar solucións para garantir a continuidade do seu traballo. Unha delas é a compra de cota ás embarcacións do Golfo de Cádiz, o que lles permitiu reabrir a pescaría desta especie. Na nova orden que saleu agora contempla de que se podan comprar, é claro, que nos quedou amarramos a flota ou hai, non queda máis remedio que comprar. O que non é normal é que lle sobra unha flota e que non a pode pescar a outra. Iso é o que levamos 6 anos luchando para que todo o mundo teña os mesmos direitos e non hai maneira. Tras volver á actividade, dende a Cerga tentan negociar unha baixada dos prezos aos que están a adquirir as cotas, porque nas actuais condicións case non lles resulta rendible. Nós estamos comprándonos ao Golfo de Cádiz, pero claro, queren a vender a 1 euro e 1 euro e pico, pero aquí vendes a 1,50 euros. Entón, claro, estamos falando de que a xente casi vai ao mar polo caldo. Nós pasamos unha oferta aos andaluces de decirlle 3, unha parte para vós, outra para o armador que a pesca e outra que lle ten que dar a xente. O armador xa paga os gastos do seu bolsillo, do gasoil, do social, unha che de cousas, e quedaríanos a garo, pero eles agora a fixeron só a cobrar os cartos. Claro, despois hai barcos que van ali e compran 500 kilos. A 1,50, pero nós para 115 barcos que son non podemos comprar a 1,50. Nós teríamos que comprar, se for a 0,60, digo, bueno, pois mire, salnos mitá-mitá. Bueno, pois ainda podes, pero é que con esta maneira, non? Mentres tanto, son moitas as embarcacións que optaron por dedicarse a anchoa, especie que polo momento abonda. Agora tamén é moita anchoa, eh? Moita anchoa, temos a flota inteira aí, veixaron os cántabros tamén para baixo, non son moitos, pero son 15 barcos máis, entón estamos falando de 170 barcos que están aí casi seguido a anchoa. Entón, todos os días colle todo mundo o cupo. Por exemplo, se foi barato, se foi a 0,70. Oi, Santa aguantouse a 1 euro, se aguantara alrededor de 1 euro, pois a flota iba se defendendo tamén bastante ben. Ainda temos alrededor de aí de 7.000 toneladas. Dende a Cerga insisten en que o reparto da cota de sardiña non constitúe un problema puntual e advirten de que o plan conxunto con Portugal, prexudicial para a flota galega, estará vixente ata o 2023.